Xente me preguntou que significa libro de Sefarad. Pero que significa Sefarad exactamente na miña intención en este texto? Sefarad, a parte de Península Ibérica, a parte de ser o nome que os xudeus daban a Iberia, implica para mí moitas cousas. É un territorio de éxodo, un territorio de exilio. É o mundo. Por iso, de aí a portada do libro. Creo que estas palabras son previas y necesarias al primer poema de A casa vacía. Desde siempre me lembro de nuestra casa vacía. Techo allí, donde apinta y en pequeño nuestra casa, la enorme solidón de memoria. Nuestra casa chea de voces enterradas en las paredes. Nosa casa chorando ao norte, danzando ao sul, como unha muller que de repente vivese todas as idades, desde mañá a tentar de cervo sangue. Desde sempre, desexei coñecer a nosa casa de viño, no centro da colina. Nosa casa vacía, no centro da memoria. Escuita o sotaque do tempo, o tempo de estranxeiro. O ato dos corpos que traspasa, ardendo o tempo, a súa voz queimada, o tempo é estranxeiro, é o estranxeiro que me habita. Entra por min dentro, me reduz ao minuto en que me escrevo, me conduz, me confronta de noite coa estrada e a chuva, retorce as maos, coa furia do silencio, repasa meu corpo, me procura. Pero non podo esquecer a unha grande presenza con luces, con sombras, todas grandes, que se chamaba Xosé Manuel Capelo, que era un editor, amigo, que me cuidou e me convidou a millóns de cousas en Lisboa e me fixo coñecer a moitos escritores. Xosé Manuel Capelo me pedira hai pues eso, cerca de 20 anos un poema sobre a saudade, para unha revista, un especial sobre a saudade de Lisboa. E eu fixera un poema que se chama Media Vita. Media Vita é o título de un canto gregoriano, un canto chavo, no medio da vida, no centro da vida. Debo decir que o meu amigo morreu hai 2 anos e medio, 3 anos. Media Vita, no centro da vida. Xosé Manuel Capelo, In Memoriam. Alén dos ollos, da excitazón do nome, hai un territorio para os amigos a penumbra, e a saudade é quen conduz aos campos intocáveis por camiños de memoria para que o noso antigo amor se desvele como se amañecese. Lembro-te en grinaldada con días que han de vir sobre a relva deitada docemente traspasada por un río alto de prata e luminarias como trigo en agosto sobre a terra natal. Lembro as árbores que danzan no camiño e a calma latitude do río na pupila da sombra, compañeira agreste do centro da vida. Dos guerreiros luitan cando a lúa florece e até o fin do mar se escuita o corpo contra o corpo, perfumado en bruma e ouro, desleixándose en anéis sobre as montañas, unha dozura da carne a cintilar perante a morte. Novo acordeón, Iñaki Tomás.
no contrabaixo, Nacho Ignacio Sardiña. Y la flauta, Eduardo Méndez Ramón de Dubi. Luminosas habitacións labradas sobre as rúas da cidade convulsa. As miñas mans perduran na libertazón que traen as palabras a explodir, orgullándose da súa gravidez secreta, abrindo fendas onde presentimos o fogo alimentándonos contra o desterro. As miñas mans aquecen as horas coa serenidade líquida do amor, segurando as ribeiras ocultas desta luz aparecida no primeiro segundo após dorada. As terras que mergullan no bafo das miñas non contemplan mans. Porén, sosteñen, incapaces da fuxida, a lousa que lle estende a idade inquebrantável do aquilón no seu tránsito eterno polo universo. Obrigada. Refrese a un filósofo francés que se chama Alain Badiou. Supoño que algún o coñecerá, con final empatiu. O desexo finaliza a forza revolucionaria e agora pura aniquilazón, filla bastardo do crepúsculo. O desexo morre en páxinas caladas, loucura, flores, iluminazóns, versos do asasino. O desexo saindo tremenda superficie para alegar a estas bestas a formosa violencia da revolución. A luita é a perversón dun poema, unha matemática demente, un dox destrozado, unha invención política, democracia arrastada polo chan, unha pragmática utópica, unha pausa na dinámica da criazón. A luita é unha fenda no corazón, un lago no fondo do cráneo, variante sobre os dous últimos versos. A luita é un lago no fondo do cráneo, unha fenda no corazón. Leva tamén o título As miñas mans teñen a idade do universo. Nestas horas en que a lúa persegue as rochas,
ensalitradas polo tempo co fío da gadaña medio. O silencio, dito a voces polas ondas, a soidade que arrecende a maré, son as testemunhas do máis antigo dos ritos, antes de dar vida a miña sombra e asasinar o meu corpo. Eu, Deus dun temível xogo, dunha viaxe fora da cálida casa do topo de Xón, brado palabras de loucura entre as árbores, mergullado no sangue puro do viño. Nestas horas en que os meus labios beixan os labios fechados e falan de amor os lenzois, comezo a fuxida a élade nas pedras onde todos os cantos se perden unha palabra. Acordo sempre co sentir de non ter estado en ningures, co case nada da melopea da vella doula, ou coa súa faz en rugas de nobre codia, a contra da luz a cegarme. Escoita, meu amigo, o río que te visita, o mesmo río cada noite. Acordo sempre co sentir extraño de ter falado linguas descoñecidas. Adormezo coa danza das serpes, e mentras o vento asubilla o que sei de min, como abrir e tremer e respirar, abro as mans nas que sorri o tempo, dixen, porque as miñas, as túas mans, as falangueiras como as silandeiras, son os reflexos da nai, e teñen a idade, malla todo o que non sei, do universo. Enigma. Cando vexo un médium, miña mão cérrase guardando as uñas na carne. Compre non parecer agresivo. Aproximo-me devagar entre a multidón de sombras, por me facer fotografar a carondel. Grande erro, o médium odeia a fama, como os ácidos o azúcar. Ante unha tentativa errada de perpetuazón, comprendo que o asunto ten esquinas, e as esquinas sombras. Fixo entón simplesmente os ollos nas súas maus, respeitando a distancia que en verdade nos une. Para o meu asombro, un código de vidro ábrese ante min. Mia terza mau rexe o puñal do tempo. En canto sucumbo no sario do espello, as miñas maus teñen a idade do universo. Obrigado. Soneto para Sefer Sefaraz. Aí comeza con unha citazón de Fernando Pessoa, que dice así: era nosa grande raza que partirá en busca dunha India nova que non existe no espazo, en naus que son construídas daquilo de que os soños son feitos. As miñas maus teñen a idade do universo e acarician o teu rosto nesta tarde fría. Invócote o amor na voz do terzo verso e poño as miñas maus no lume desta vía. Como cantar en Babilonia o canto de Sión, o cobre vil xunto ao ouro máis extraño, a tarde xélida que encobre o corazón. Como gañar o que se perdeu antaño. Mas tú non me enganas no silencio alado, o trovador da noite de oficio clandestino. Voltará ao río do mar o sempre amado, e novas naus surcarán este destino. As nosas maos teñen a idade deste fado, e amigos, Sefer Sefaraz será cumprido. Vime rodeado ateoso por estes terribles amigos que están aquí presentes, para quen especialmente compuxen esta barcarola. Barcarola dos Vedados, ou canzón para levantar áncora. As terras do océano saben da nosa fugacidade, cantada a altas voces nos portos en penumbra. Ni me ficou de vos canzóns a sombra do vosso antigo aceto, e voaron as aves diurnas do coñecemento, ficaron vacíos os cenarios, mas vos
cantaime. Fillos los tremendos suburbanos, a os son dos zapatos de cristal, los bellos bares, las bandeiras de clarividencia. Meus irmãos, milicianos y oráculos de esta oscura arte de beber. Aquí la primera parte del libro Cancionero Silencio. El libro se llama El Sefer Sefarato, primera parte, Cancionero Silencio. Comenzamos la segunda y última parte, Oriente. Hay una personaje sobre la cual investigo, un tenente de British Overseas Airways Corporation, una compañía aérea británica, que volou entre no período de entreguerras e despois durante a Segunda Guerra Mundial. E despois non está moi clara a súa pista. Eu accedín ao diario das navegacións deste tenente, James S. Sisley, e hai unha anotación sobre unha canzón, un espiritual negro, datada en Nova Orleans a 5 de marzo de 1946. Follow the drinking gourd. Segue a cabaza de beber. É unha canzón en código que parecían utilizar os negros escapados antes da Guerra Civil para se orientaren na noite, camiño da liberdade. Iletrados e privados de coñecimentos xeográficos, esta canzón e outras encriptaban, por acaso, unha orientación que eles percebían. Sí, a cabaza ou a bóbora de beber era o nome que daban a Osa Maior, indicio da estrela polar, guía do anhelado rumo ao norte. O vello que segundo a canzón esperaba no camiño para os conducir á liberdade, era probablemente Peck Leg Joe, un home misterioso que a facerse pasar por carpinteiro, pasara longas temporadas no sur, informando aos negros sobre as secretas rotas da navegación celestial. Mas nada sabemos de Peck Leg Joe. When the sun comes back on the first quill called follow the drinking gourd, for the old is waiting for the courier to freedom. Follow the drinking gourd. Follow the drinking gourd. Follow the drinking gourd. For the old is waiting for. Carry you to freedom, follow the drinking gold. Me llamo Estefanía, querida artista. Hay un elemento más en este misterio. Eu escribí un poema con este punto, antes de conocer toda esta historia real. O poema no tenía título y después llevó o título Follow the Drinking Gourd. Y os leitores, os ávidos auscultadores do tempo, socios da biblioteca Las Tempestades, escrutadores honorarios, gatos sobrios, ficaron a sós no seu alento. Índice da solidón, da fría desolazón de todos os reloxios, así e como a danza vai na sinistra execuzón a se apropiar de todos os sentidos.
que asomas y asabes, sobre las ciudades funestas, a esperar a decomposición de los artefactos, dos sistemas que nos vieron nacer. Audaces, corremos a procura do cetín nocturno que os anciaos nos prometeron una constelación roubada. Percorremos las estancias do solo, confiados y tristes. Esperamos que un convoyo de vidas nos recolla en cierta altura la voz, amadurecida en maza do outono. Canzón para o casamento de feitizado. A Estefanía. Veñen aquí a escoitaros a música, os hinos fortes y tristes que iluminan o temor y as noites do espíritu. Veñen a ouvir as melodías que encantan os dedos como cigarros y fume envoltos nunha transitoria delicada danza. Ouvir historias que alimenten armarios vacíos, rapsodias para a felicidade das tumbas. Porque ese é o destino da pel, converterse no palacio dos verdes, en breve. Ao mesmo tempo este, noso momento de sombra e música é único. Porque podemos, aprendemos como voar e cantar, crecer altos y definitivos sobre el lume. Vimos aquí bailar y aprender una nueva voz cantada que no ensina nada, que no dura, que morre y en cada sexto permanece, sístole y diástole do amor, metáfora do entendimiento. Vimos aquí cantar a nosa morte, cantar a posa morte, a nosa vida. Sufí ibérico Ibn Arabi, que explica que, por un lado, este libro é unha cartografía musical, porque Cancionero do Silencio ten moito a ver con Occidente e Oriente, ten moito a ver con Levante, pero non é un tema cultural. No Levante, o rayo contemplou
y así ficou enamorado do Oriente. Mas, si hubiese brillado no puente, a Occidente se tería encaminado. Oriente, navego e sou, en proporción ideal y desmedida, esa luz tarde das tardes, media lúa do silencio crepitando na garganta, na proporción ideal y desmedida de que usan os golfiños cando viaxan para os abismos da voz. Unha torrente de agua nas extremazóns da luz, a casa consolada y feliz. Aguarela desmedida derramada de un noverao, de unha illa parecida coa infancia. Luz deambulante da nosa idade. Muchas gracias.